na miña formación en Francia, hai xa unha variedade de anos, os meus mestres me aprenderon que os bons historiadores son aqueles que estudan, que suxiren e que presentan os problemas do pasado a partir dos paradoxos e das contradicións do presente. Básicamente, isto hai que facelo para aprender a pensar. Tamén me dicían que os malos historiadores son aqueles que normalmente sentenzan sobre os grandes problemas do presente sin remitiros nunca ao pasado. E cando alguén facía isto, dicían, habría que preguntarse por qué. E máis, algúns mestres van moito máis lonxe e daban unha resposta a esta actuación dos malos historiadores. Así dicían que quen así actúa normalmente faino por ignorancia ou quer faino simplemente porque detrás desas palabras, detrás desas afirmacións, hai un obxectivo ideolóxico. Se aplicamos os presupostos dos meus mestres ao que dende 2003-2004 historiadores, xeógrafos, sociólogos, economistas veñen dicindo nos medios de comunicación galegos ao redor do que eles presentan como principal problema de Galicia, o avellentamento demográfico, verdadeiramente non cabería concluir, sobre todo, visto que non hai ningún tipo de referencia ao pasado, que estes autores nos agochan as principais claves que nos permitirían comprender ese problema, ou ben, simplemente, que ignoran esas claves. E digo ignoran porque, verdadeiramente, se as coñeceran, non poderían afirmar ou dicir o que afirman e din. Un sinxelo exemplo. Normalmente, cando nos medios de comunicación galegos se nos di que a sociedade galega é unha sociedade moi avellentada e que isto é un verdadeiro problema, un lastre para o desenvolvemento do país, é dicir, para Galicia, normalmente esos medios nunca nos informan que os países que non teñen un problema de avellentamento son países como Honduras, como Guatemala, como Brasil, como Afganistán ou como Congo en África. É dicir, países que normalmente caen dentro daquilo que se chama, ou que mal se chama, o terceiro mundo. Países con un baixo nivel de desenvolvemento económico, países con unhas fortes diferencias sociais no seu seo. Tampouco os medios nos din que os países máis avanzados do mundo son os países máis avellentados. Xapón é un país avellentado e é un país moi desenvolvido, igual que o é Alemania, igual que o é Finlandia, igual que o é Italia. Realmente, polas cotas de avellentamento demográfico que existen en Galicia, Galicia caería dentro dese primeiro mundo, xa que logo en si mesmo o avellentamento, o feito de vivir moitos anos, non sería máis que unha mostra da relativa grau de desenvolvemento ou de relativo benestar que a sociedade galega acadou ao longo do século XX, xa que logo o avellentamento non é un problema, a menos que entendamos que é un problema ser un país plenamente europeo e ser un país onde a súa poboación goza duns certos niveis de benestar e de progreso. Mala iso, e como mal non acouga, que din os nosos vellos, os medios de comunicación insisten en presentar o problema do avellentamento demográfico como algo que se vai ir agravando co paso do tempo. Para ilustrar isto, normalmente acuden a un mecanismo moi sinxelo, que é falarnos da idade media dos galegos. Así, nos din que en 2006 a idade media dos galegos era de 43 anos, mentres que 10 anos despois, no 2016, esa idade media subirá aos 46 anos. Deste xeito, xera unha alarma social e xeran unha certa preocupación tratando de tirar a atención das autoridades sobre o problema. Verdadeiramente confésolles que cando leo este tipo de novas ou cando as escoito na radio, realmente non entendo moi ben que alarma social ou que preocupación social pode haber no feito de que saibamos que os galegos teñen unha idade media de 46 anos. E non o entendo sobre todo porque van a vivir, segundo as esperanzas medias de vida, aproximadamente uns 82 anos. Isto quere decir que calquera de nosos fillos, cando cumple os 46 anos, todavía lle van a quedar por vivir e todavía poderá gozar da vida ou do tempo que lle queda por vivir entre un 40 e un 45%. Por lo tanto, non entendo esa alarma social. E menos aínda entendo desde que hai unha morea de anos os historiadores demostraron que a sociedade galega do antigo réxime, ou se queremos ser máis concretos, a sociedade galega do século XVIII era unha sociedade que en termos relativos era moito máis avellentada que a actual. Abunda con remitirse neste sentido ás probas. Por exemplo, na Galicia de 1752 sabemos que os cabezas de familia tiñan unha idade media de 46 anos. Curiosamente é a mesma que hai hoxe en Galicia. A diferenza é que a súa esperanza media de vida era de 31 anos, é dicir, 51 anos menos que os que hoxe temos os galegos. Entón, en termos relativos, era unha sociedade máis avellentada que a actual. Isto significa que eses cabezas de familia, cando cumplían 46-47 anos, estaban vivindo, contra todo prognóstico, 15 anos máis dos que teóricamente lle correspondían. Malia eso, eses cabezas de familia nunca deixaron de estar ao fronte dos seus fogares, de seguir avellentando, e a poboación galega de seguir medrando nos 2 séculos que seguiron ao século XVIII.
Por lo tanto, non vexo esa preocupación en tratar de poñer en relación o avellentamento coa falta de medre da poboación. Que a poboación galega medre ou non medre non depende do avellentamento, depende de outros factores, depende da intensidade da emigración, depende do número de fillos que as mulleres traen ao mundo e depende das taxas de mortalidade. Destes tres elementos, históricamente, un dos máis importantes foi a intensidade migratoria, cando menos ata os anos 70. Quero dicir que a partir dos anos 70, da morte do dictador, vai a ser tamén moi importante os cambios que se producen na fecundidade, o feito de que as mulleres cada vez teñen menos fillos. Outro conto sería explicar por qué. Esta relación que hai entre o avellentamento e a intensidade da migración é moi doada de demostrar no pasado. Abonda simplemente con que collamos a documentación que hai a finais do século XVIII e queremos dous mapas. Non vamos a poñer a porcentaxe de poboación de persoas que teñen máis de 60 anos. Noutro, imos a poñer as indicadores que nos falan da intensidade que acada a emigración nas persoas que teñen entre 16 e 40 anos. 16 e 40 anos porque ese era o momento no que os individuos comenzaban a emigrar. O resultado da comparación destes dous mapas amósanos que hai unha enorme concordancia entre as áreas nas que houve unha intensa emigración e as áreas nas que hai unhas tasas de avellentamento moi altas. De feito, toda a Galicia costeira, nomeadamente a fachada occidental de Galicia, é unha zona que foi moi batida pola emigración. E precisamente aí se concentran as maiores tasas de avellentamento. E máis, hai áreas e comarcas moi concretas, como por exemplo os territorios que miran as rías, nos que nosotros podemos ver que as tasas de avellentamento que ali se registran son idénticas ás que existen en Francia a finais do século XVIII. Pero hai un problema. A Francia era, a finais do século XVIII, unha potencia política, unha potencia económica, unha potencia militar, o país máis poboado de Europa. Mentres que as rías era unha zona tremendamente batida pola emigración exterior, pola emigración a Castela, a Portugal ou a Andalucía. Esa relación entre a emigración e o avellentamento que topábamos a finais do XVIII vai seguir reforzando co paso do tempo. Se facemos o mesmo exercicio a finais do século XIX e creamos dous mapas, un para refletir a intensidade da emigración e outro a intensidade que acada o avellentamento, vemos que o resultado final, as áreas que resultan, son prácticamente idénticas e que naqueles lugares onde a intensidade de migración, a emigración a América, que nestes momentos acadaba unha intensidade enorme, en esas áreas as tasas de avellentamento son moi altas. Así acontece, por exemplo, no lugar que dicíamos antes, nas rías. As tasas de avellentamento das rías van a ser iguais, en algúns casos, en algunhas comarcas, superiores ás de Francia. A diferenza, a finais do XIX, igual que a finais do XVIII, é que Francia era un dos países máis poboados de Europa, unha potencia militar e unha potencia política. Para que nos deamos unha idea do grado de avellentamento que había nesa zona das rías, cumpriría decir que as tasas que ali se registran a finais do século XIX non van ser acadadas polo conxunto da poboación galega, nin polo conxunto da poboación de Italia ou polo conxunto da poboación de Francia ata 70 ou 80 anos máis tarde, é dicir, ata as décadas de 1950-1960. Diante disto, é evidente que Galicia, en termos relativos, a sociedade galega do antigo réxime foi unha sociedade máis avellentada que a sociedade actual. Tamén que a poboación galega non deixou de esmorecer, nin desapareceu, nin deixou de medrar desde finais do século XIX. Tamén que hai unha estreita relación entre a emigración e o avellentamento. E diante disto, sorprende, por exemplo, que os medios de comunicación galegos poñan o facho fundamentalmente como único problema, como grande problema sobre o avellentamento demográfico e pasen prácticamente de puntiñas sobre a emigración. Sobre isto, prácticamente nen un chío. Aplicando a lógica dos meus mestres, cabería que preguntarse por qué. E seguramente eles dirían que, quizáis, detrás deste esquecemento haxa razóns de corte ideolóxico. Explícome. Dende aproximadamente o ano 2002-2003, teñen abandonado o país aproximadamente máis de 350.000 mozos e mozas. Forman parte da xeneración mellor formada de Galicia. E paradoxalmente parece que ninguén fixo nada para evitar isto. Dende un punto de vista histórica, esta sería a terceira grande vaga migratoria que coñece a sociedade galega desde finais do século XIX. A primeira sería a emigración a América, finais do XIX e comezos de XX. A segunda grande vaga sería a da década de 1950-1970. E esta sería a terceira. Se temos en conta que a emigración non é unha variable demográfica, senón que é unha resposta da poboación, dos individuos, cara ás desigualdades económicas e sociais que existen no seo da sociedade galega, porque lles impiden materializar o seu proxecto de vida, o seu proxecto de futuro, e teñen que facelo fora do país,
uno non deixa de preguntarse entón pola efectividade das políticas económicas e sociais que durante 35 anos os diferentes gobernos galegos puxeron en práctica coa axuda europea. Habería que falar da súa efectividade, sobre todo porque esas políticas estaban pensadas para xerar niveis de benestar, niveis de desenvolvemento que evitaran que a emigración volvera a repetirse por unha terceira vez. Ese sí que sería un bo debate nos medios, mais é un debate incómodo. E en este sentido, os medios compórtanse como os malos médicos. Poñen o facho, poñen a súa atención sobre o síntoma da enfermedade, o avellentamento demográfico. Nada nos din sobre as súas causas, sobre esas políticas económicas e sociais. Por que será?